Mira, aquí ahora pasó. Más capos de burujares de costumbre. ¡Ay, qué carajo! Voten por Bin Laden. Bin Laden, candidato a presidencia de la Xunta de Galicia. Es que cada un faga o que lle pete. Vos dejo chunga con esa parte. A ese tipo, quitas esa barba asquerosa que ten e ten unha cara de boa persoa. É máis, sin a barba, ia estar moito máis atractivo. Ainda así, está bastante boa, eh? Con dicirche que hasta me están entrando ganas de darche un revolcón aí encima da alfombra. Pero quita nai, ame, mira que es porca, eh? Tranquilo que estaba eu vendo a televisión, xa me puxaxe mal o corpo. Está todo no seu sitio, non? Home, doutor, según se mire, temos as habitacións cheas, os quirófonos colapsados e a sala de espera a tope. Pero a min que carallo me importa? Digo se teño ben a gravata, home. Sí, está bastante ben, doutor. Pero hoxe ven o conselleiro, a ver se me dá un posto na dirección xeral e me aparta de toda esta merda. Bueno, pero temos unha muller a puntiño de parir e non quedan quirófonos libres. E a min que me conta, pois que o faga por aí adiante. Non ten problema, iso sí, que non a vexe o conselleiro. Non vai a pensar que somos animais. En donde a meto logo? Pois no cuarto das fregonas, detrás da máquina de café. Mire ti que parvada, Pero é que está a puntiño de parir, doutor? De un momento a outro ven o fillo. E a min que me importa, tanto me ten. Unha muller de parto, iso sempre che dá un toque de tanrura. A ver, onde está esa muller? Traen aquí inmediatamente. Traio, bueno, doutor. Aquí está, doutor. Ai, menos mal, pensei que non me atendían hoxe, doutor. Vale, pois xa estou con vostede, señora, tranquilícese. Sí. Agora o que ten que facer é, primeiro, collerme do brazo. Ai, sí. E agora, mirarme con ollos de admiración. E iso para qué? Pois, como que para qué? O médico son eu. Trátase... É psicoloxía, para que vaya todo ben entre o paciente e o médico, entende? Ah, vale, moi ben, moi ben. Vaya. Que ben, que gusto da ver esta Galicia moderna e saudable que todos desexamos. Perdón, que tal, señor conselleiro? Aquí estou atendendo un parto. Oh, e non paramos de traer galegos a este país maravilloso. Que causa tan nobre, Pero mire, non sería mellor que esta señora estivese xa no quirófano. Sí, tranquilícese. Pero vostede quen é? Quen é este fantoche para meterse na relación de confianza que temos nos, home? Un respeto. Un respeto, vostede a mí aún non ve como estou. Pero vostede non sabe quen son eu, señora. A mí que me importa quen é vostede. Non me fale así, non lle consigo. Mira, ten razón, non lle falo así. Tranquila, non se poña na lengua. Pero que fai? Sale. Pero que fai? Mire, xa podemos retomar o da confianza, doutor. Deixeme en paz, señora. Hola, señor conselleiro. Adeus, dirección xeral. Sabes que estou pensando que este tipo xalá que gañe eleccións. Descarado. Ten cara de boa persoa, pero... Sí. ¡Ostras, costolla! ¿Qué? ¿Qué pasa? ¡Mira! ¿Qué? ¡Buah, qué milada, Inedo! ¡Es cierto, tía! ¡Buah! ¿Qué? ¡Pero costolla! ¿Qué? ¡Espabila, tontao! ¿Cómo que qué? ¿Qué pasa? Que este tipo é o máis buscado do planeta, chaval. ¡Buah! ¡Es cierto! ¿Qué? ¡Pero costolla! ¡Te voy a meter unas jumas! ¿Qué? ¡Se denunciamos! ¡Van nos dar mogollón de guita, controlas! ¡Denuncialo! ¡Nin de coña, tía! ¡É o noso colega! ¡Vale, guai, costolla! ¡Pero é un terrorista internacional! ¡Controlas! ¡Xa! ¡Pero tipo donos 20 euros! ¡É por adiantado, ¡Xa! ¡É un tipo de fiar, descarao! ¡Sí! ¡Pero este povo baixouse a mogollón de peña inocente! ¡Controlas! ¡Buah, é certo! ¡Un montón de inocentes mortos! Iso está mal, que non? Sí. Pero non o podemos denunciar. Sabes por qué? Por qué, costolla? Porque o tipo este... Dixolle a miña nai que se gañaba as eleccións nos poñía unha farola diante da casa. Buah, nen! Unha farola! Flipa, buah, diante da casa, que desfase! Como contraste tipo de política cercana ao cidadán. Que desfase, nen, veña. Vamos a poñernos a currar. Jalino. Ei. Buenos días. Non sabía que te gustasen os animais. O gato máis bonito. Como se chama? Non ten nome, ó. Logo ti pallero das nécoras antes de papalas. Non. Pois. Comes gatos? Ordeá, como a miña nai. Eu non os provo. A mi o gato non me vai. Chámame misiloqueiro, se queres, pero o gato é un mecho que a mi... Pois eu como todo que non teña de nei.
Veña, déxate de comidas que mandaron unha cartón de patrimonio do concello que sei que van vir. Me cajo na... Vale, xa seguiré con isto despois. Veña, abaixo, bichichón, fala. Din que van vir para paralizarnos as obras da urbanización, porque houve algún cabrón que se foi da lingua e contoulles que atopáramos unhas pedras vellas nas excavacións. Ah, xa estamos nas pedras vellas. Lástima que non houbera ladrillo e pladuro, que senón polo carallo arriba iban construir con pedra os romanos. Tamén o digo, eh. Mas o caso é que hai que fazer que os de patrimonio entren en razón e non nos pechen a obra. Así que imos facer o tradicional que se fai nestes casos. Paso primeiro, convidalo a unha boa paparota, con ben de viño e chopitos e puro final. Si, sí, ó, ese non funciona aquí. Se non funciona, daquela pasamos ao paso 2. Algo decente. Algo limpo. Alevisqui. Alevisqui ou calquer outro putículo. E se ainda así o tipo se pon gallito, daquela pasamos ao paso 3. Danse uns cartos e pista. Ah, veña, e agora collo mando e pon aí os tiraos que van comezar. Oxe, os tiranos mortos en debate electoral. Perdón que te diga, Lito, pero para ser alemán es un inútil e non tens nin puta idea. Es un chapuza. Ai, chapuzas eu, mira, eu serei racista, pero chapuzas non. Ademais, fun o que máis autobier fixen, sobre todo por Berlín. Que autobier fixaste ti, cara? Un momento, non nos metamos coas autovías, que estábamos a falar das listas de espera para operar. Pois eu nunca tive listas de espera, eu masaclábaos a todos xuntos, todos xuntos. Mira que presumido o carallo do Pol Pot. Home, tampouco tiña eu listas de espera no terceiro, Reich. Pero esa barbaridade. Pois a miña sanidade nunca me interesou un carallo. É máis, nunca lle vin utilidade. Bueno, silencio aquí. É un pouco de orden, home. Aquí o que nos fai falta, en riba de mesa, son conclusión. Se eu mandara aquí en Galicia, eran todos altos e rubios, como a min. Pois... Gai Hiller Arr. Vale, pero se eu mandase en Galicia, plantaríamos a loz das xailas de cospeito, que só de pensalo xa me emociono, todo a loz plantado. Eu non tive nada que ocultar, nin polas amizades, nin polo soldo. Eu todo o que teño janeiro, honestamente. Pois eu tampouco louvei nada a ninguén, porque matal matei moito, matei, pero loubal non louvei nunca. Pois ese é de loubar, sí, señor. Non louvei nunca, é de loubar. Non louvei nunca. Cago na puta. Che. Roubar, matar, torturar, sempre rematamos falando do mesmo. Eu penso que o que compre é volver ao tema das autovías e máis do AVE. Que vos parece? O que pasa? Non vos interesa coñecer os prazos, os orzamentos? Cantas horas nos vai levar chegar ata Madrid? Ella, arreando. Home, pois... Onde ides? É un tema ben interesante. Oh, vide por aquí. Joder, nin que fose a reforma do estatuto, machiño. Onde ides? A chulasquería de Saddam, que paga Benito. Oh, este Hitler é criminal. É criminal. Será un cabrón.